O que non se ve tamén conta. Neste mundo, onde o que importa parece ser só o visible, nós eleximos ver o que está agochado. Escollemos escoitar o silencio que resoa no fondo de cada xesto, en cada palabra non dita, na mirada que agocha medo ou dúbidas. Porque non todo se rompe cara fora. As cicatrices internas son as que realmente nos marcan. Hai un castelo feito de mans entrelazadas, de risas compartidas e de apoios invisibles. Pero tamén hai fisuras, pequenos xiros que comezan co que non entendemos e acaban co que non podemos apreciar. Todos ao contenedor. Ah, vai. Como está? Dios, qué guapo. Que sexy. Que boa está, Ahí. No. ¿Qué es eso? Que no. Ti opinas que realmente o hechizo de Celestino sirveu para algo? Sinceramente eu creo que non. Creo que Calisto se hubiera enamorado de Melibea igualmente. Pero quen te está mandando tantos mensaxes? É meu mozo Marcos, pénsase que estou con outro. Mira, en serio, Carla, vas seguir ignorándome, pensaba que eras mellor que isto. Iso xa é moi tóxico. Non te fagas a santa hora, se non respondes, xa sei quen é máis importante que a min. Tens que poñer límites. Mira, estou fartándome sempre igual contigo, non me obrigues a ir a buscarte. Carla, para o xa, non merece que lle dediques ni un segundo máis. Marcos, non vou seguir este xogo. A túa maneira de falarme é irrespetuosa e tóxica. Non vou quedar contigo. E non quero máis mensaxes así. Se continúas así, bloqueote. Fixeches ben. Hola, chicas. Hola. ¿Qué hacen? ¿Cómo estuvo ayer la noche? Buah, tío, que te perdiste. Oh, que te perdiste. Ojalá poder ir, pero es que mi mamá está enferma. Sí, claro. ¡Qué mal puto! Oye, me pensaba que la trañaba. ¿Por qué? Onde, y no sé con dos. Bueno, que sepamos, solo se nivel. Pero ves aquel de lado. Ese de lá é un genio. Tamén se dio con dúo. Impresionante. Unha mellor que a outra. No, qué genio. A violencia non sempre se ve. Pode chegar a ser tan sutil como unha sombra, que aínda que non se vexa ou non se lle presta atención, ali está. Hai moitos xestos de xogar con outros, de preguntar sen falar, de presionar sen tocar, pero todo isto non é un xogo, non é risa, non é cariño. O consentimento precisa ser claro, non suposto. O silencio tamén é unha resposta, e o que compartes tamén fala de ti. Nós queremos un mundo onde os límites sexan claros, onde o respecto non sexa opcional, onde as normas non sexan invisibles, onde as mans se queden para apoiar e nunca para manipular, onde o non sexa un muro firme, non unha invitación a seguir insistindo, onde o sí sexa algo sen dúbidas, nin presións, e onde ninguén se sinta obrigado a ser algo que non quere ser. O que non se ensina, repítese. E se non se nos ensina a ser respectuosos, a falar sen medo, a escoitar sen xulgar, entón a violencia invisible seguirá, gobernando, sen que ninguén a vexa. Pero nós queremos ver, non deixemos que o que non se ve siga sendo invisible. Escoitemos, acompañemos, actuemos. 25N, actúa, escoita, acompaña. O que non se ve tamén conta.